A enseada do Porto Comercial da Pobra será esta vindeira fin de semana o escenario elixido para a celebración do Campeonato de Bateis da Territorial Norte. Na proba tomarán parte unha dúcia de clubs das provincias da Coruña e Lugo. Competirán nunha dobre xornada. O sábado, a partir das 4:30 da tarde, disputarase a fase clasificatoria e o domingo as finais. Os 4 primeiros equipos de cada categoría clasificaránse para o Campeonato Galego, que terá lugar a vindeira fin de semana. As do día 15 son equipos que disputarán o clasificarse para a final, que será o día 16. A competición será por equipos e hai 6 categorías, dende a Alevín ata a absoluta. Por vez primeira, nesta proba podemos presentar tanto agasallar aos remeiros e o esforzo dos equipos con bandeiras e medallas, algo que non se estaba facendo nos últimos anos. Tamén destacar que por vez primeira vai haber unha nova categoría, que sería a Sub-23, un pouco sacamos esta categoría un pouco para fomentar o remo entre os máis xóvenes, ese paso de categorías inferiores a categorías absolutas, pois que sea un pouquiño máis levadeiro. Nas últimas regatas, estamos vendo que está funcionando moi ben. Queremos agradecer a colaboración que nos presta o Concello para a organización deste campeonato provincial, territorial, da zona norte da Federación. Agradecer evidentemente á Federación Galega de Remo que nos haya tido en conta para organizar este campeonato territorial. As probas finais poderán seguirse a través da canle de YouTube do Club de Remo Puebla.